O Colexio Domingo Fontán de Portas gozou dun menú de Nadal grazas ao proxecto Merca Proximidade da Xunta de Galicia. Mediante esta iniciativa, o Goberno Autonómico está repartindo por diferentes centros da comunidade produtos típicos da terra como carne de tenreira, de porco e de cordeiro, ademais de mel, fabas, patacas e produtos lácteos. Só 8 centros de toda a comunidade puderon gozar do Merca Proximidade, e dentro da nosa contorna, o GDR Salnesu e a Umia decantouse polo centro de Portas. Ali, os 130 nenos e nenas puderon saborear un menú de Nadal elaborado con produtos agroalimentarios 100% galegos. O Merca Proximidade permitirá que 1.650 escolares galegos gocen dun menú de Nadal, a vez que axudará ao sector primario galego nun momento no que están a pasar grandes dificultades.